coñeces. En Lugo todo o mundo coñece os romanos. Sí, pero xa levo unha tempada sin vivir aquí, moitos séculos. Veño unha vez ao ano, pero con tanta xente non me dá tempo a ver nada. Ai, xa sei, ves os de Lugos, verdade? Sí, claro. Daste conta, cambiouche moito. Imos dar unha volta e ver que recoñeces. Ai, meu Deus, iso sí que me soa. Fixémola nós, pero faltanlle pezas. Bótalle contas, pasaron 20 séculos, pero sigue dereitiña como un pau. Oh, iso sí que segue a ser parecido. É a mosqueira. Antes tiña máis fiestras, poucas lle quedan. Moitas fotos se che sacan diante dela. Todos os turistas queren fotografarse, e a xente de Lugo tamén. Non debe haber outra como esta muralla. Pois non, esta enteiriña. Podes andar todo ao redor, polo darme ou por abaixo. Ademais, é patrimonio da humanidade. Cando ves os de Lugos, que fas? Paso unha fin de semana emocionante. Vou ao circo, os desfiles... Disfrazaste? Non ofendas, rapaz. Nesta festa non hai disfraces. Cada persoa caracterízase como máis gusta. De romanos e romanas, e de castrexos e castrexas. Pero, por favor, non lle chames disfraces. Perdón, tes razón. Lugo parece que volve atrás na historia. Que festa máis bonita. Todo Lugo participa, e os que veñen de fora tamén. Revívese o pasado romano e castrexo da cidade. Mira ti, onde ven a miña boa Rosalía, de Albeiros. Ola, boa. O meu amigo estáme falando dos de Lugos, pero a mí soame que ti sempre viñas a outra festa. Non si? Si, meu filliño, desde cativa sempre vin ao San Froilán. Conta, como é? Son as festas patronais de Lugo. Celebran en outubro desde 1754 e duran máis dunha semana. Sodes ben festeiros, só. Fálenos desa festa logo. Pois mira, de sempre o que máis chamaba a atención era a feira do gando e despois ir comer o polvo. E hoxe continúa a tradición. Xa sabes como di o dito. É para comer Lugo. Hai outra cousa que se me esquecía. Temos un día especial para as mozas. Di, a ver, cal é? O Domingo das Mozas, onde lucimos os mellores traxes e bailamos a muñeira de Lugo. Non hai un ano que non nos atopemos con Filomena Peludes pola rúa. Estou reventado, non podo máis. Tranquilo, temos a solución. Acordaste das termas? Si, aqueles baños que construímos ao lado da ponte que cruza o río Miño. Si, aqueles. Agora he hecho un balneario en Ribaderas, onde podes relaxarte cunhas maxas. Xusto, Pepiño, o que me facía falta. Meu dito, meu feito. Saímos pola porta de Santiago, baixamos pola calzada e chegamos a Xiña. Moitas grazas, xa me estou vendo no spa.